De novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Boa noite, benvida, como estamos? Hola, boa noite, moi ben. Que tal por Sevilla este congreso, que sigue todavía de actualidade do Partido Socialista? Pois a verdade é que, ben, eu creo que dese congreso pois vimos reforzados, vimos con ánimos renovados e, pois sentaron as bases para o que van a ser os próximos 10 anos deste país e a verdade é que moi interesante e ademais foi unha fin de semana non só de traballo, senón tamén de compañeirismo. Como ve unha política de Meis do Partido Socialista a política nacional nestes últimos meses? Días, porque, cada día hai máis novedades ou máis alteracións. Pois a verdade a vexo con preocupación e a vexo como calquer veciño do meu concello, do outro concello pequeno, non? A verdade creo que nunca tanto a política nacional estuvo tan embarrada, tan fea, e tamén podría dicir que a mellor fai tempo que non se ve tan baixo nivel político. Creo que a veces vemos máis nivel político nun concello pequeno, como calquera dos de aquí, que moitas veces na política nacional. A verdade é que é unha mágoa, e a verdade é que tamén é unha mágoa pois que os bons datos, non? Por exemplo, os datos económicos, nadie fala de datos económicos que están sendo realmente bons. Aquí en España o debate sobre economía está fora do debate nacional. Por que? Porque os datos son bons. E que se trate de desviar a atención a outras cuestións que a verdade eu creo que, que máis pronto que tarde, que saian a luz a verdade. A culpa sempre dos outros? Non, para nada. Eu a verdade que me coñeza e moita xente me coñece, sabe que son moi autocrítica e tamén son autocrítica e co meu partido, evidentemente. Non é certo que non estou dicindo que todo se faga ben, senón que a verdade é que me dá pena que o debate sobre o importante, sobre o que lle importa a xente, se vexa desvirtuado por cousas que non teñen ninguna... que non lle afectan á vida da xente. É verdade que é moi importante que salga a luz a verdade e eu estou super interesada en que eso sea así, que sexa pronto. Da intermunicipal de Valladolid falamos ou non? A verdade é que a mí o que fagan outros, sinceramente me dá un pouco igual. Vin algún titular aquí na prensa de Pontevedra que a verdade é que teño que recoñecer que en Sevilla nos fixe un pouco de gracia e a verdade é que fixemos algunha broma co tema, non? E, a verdade é que, sinceramente, o que fagan outros partidos a mí me dá igual. Bueno, chegamos a Meis, entonces, o viaxe ben, todo ben? Todo ben, sí, efectivamente. Entonces, en Meis, que balance facemos deste 2004 que está rematando, señora Giraldez? Así un pouco en conxunto para os veciños de Meis, que nos entendan tamén os veciños de fora, e lo contamos un pouquiño máis a miúdo nos detalles. Pois a verdade é que o traballo, o balance foi un ano máis de traballo. A verdade é que con mesma enerxía e positividade que levamos estes anos que levamos gobernando, estes 5 anos, o balance, en resumen, foi bo. Presentámonos a moitísimas subvencións, acadamos gran parte das subvencións a que nos presentamos. Eu creo que eso redunda nunha boa xestión, porque se van facendo cousas, se están a facer cousas sin que vaya aos bolsillos e aos petos dos veciños e das veciñas, non? Se levaron a cabo obras que se había comprometido ca veciñanza, outras están en proxecto ou xa están a piques de comenzar. É dicir que o resumen foi bo. A verdade é que evidentemente non alleos a outros problemas que poida haber, non? Na comarca ou no país, non? Que tamén evidentemente afecta aos nosos concellos. Cada vez os alcaldes o decimos todos e de todos os partidos políticos, non? Que nos vemos totalmente afogados. O SAF é un servizo que estamos pagando e que nos afoga aos concellos, as escolas infantís, non? Que, servicio de atención ao fogar, por efectivamente, o servicio de atención ao fogar. Nos no Concello de Meis incrementamos en estes 6 anos, triplicamos o orzamento en canto a servizos sociais e aínda así estamos moi limitados porque o custe da hora se incrementou moitísimo, pero evidentemente non queremos deixar a nadie no camiño, non? Moita xente ven e se queixa e dice que tardan moito en recoñecer má dependencia. Non depende do Concello, depende, neste caso, todo este trámite depende da Xunta de Galicia, pero sí que é certo que quen o paga fundamentalmente somos os concellos, e o mesmo pasa cas escolas infantiles. A xente ven os medios de comunicación gratuidade do segundo fillo, gratuidade das escolas infantís, pero quen o paga somos os concellos, non? E a nós, ou con un concello como Meis, con un orzamento moi limitado, o que pagamos de servicio de axuda do fogar, o que pagamos, en este caso, de escola infantil, ou o sobrecusto que temos en canto ao servicio de recollida no lixo, eso son moitísimos cartos que se poderamos dedicalos a outras cousas, poderíamos facer moito máis, non? Para os nosos veciños e veciñas. A mochila dos servicios sociais, do coste dos servicios sociais nos concellos pequenos, Meis está por debaixo dos 5.000, 4.800, 700 e pico. Que porcentaxe ten, máis ou menos, e canto lastra?
Home, un porcentaxe... Se o pode... A ver, non quero mentir, non? Pero sí que é certo que, como digo, triplicamos o servizo e este ano pues, quedamos curtos en esa partida. Bueno, que en ningún caso nadie queda no camiño. Sí. Pues pasamos de outras partidas aí para nosos servizos sociais. Eu creo que unha das bandeiras da nosa xestión, bueno, pues, non en vano, creamos ademais servizos sociais que non existían, como o Roupeiro Solidario, o Banco de Alimentos, pero a nos Meis é un concello con unha poboación envellecida, por tanto hai moita xente usuaria, non, do servicio de axuda a domicilio, e unha parte importante do orzamento vai dedicado para custear ese servizo. Cantos veciños ou fogares se ven, digamos, que demandantes deste servicio? Pois máis de 140 usuarios, e temos xente en lista de espera, pero porque está sin resolver aínda a catalogación por parte da Xunta de Galicia. A situación. Sí. Orzamentos, xa que estamos falando de números e de contas, orzamento 2004, como vai? 2024, e logo falaremos do 25, como están? Bueno, pois estamos xa a traballar no orzamento do 2025, é certo que somos un goberno con maioría absoluta, temos a obriga de presentalos pronto, e, bueno, pois estamos pendentes de varias cuestións, me imagino que próximamente sabremos canto nos vai a corresponder pola subvención que recibimos da Diputación, e, bueno, en función de eso, pois nos metemos esa subvención nos orzamentos e, bueno, pois estamos a traballar en certas cuestións que agora, por exemplo, xa mañán falaba, non, que temos que asumir a partir deste vindeiro ano, pois parte da persoa da técnica de turismo que vai a estar na Oficina de Turismo da Armenteira. Isto antes non se metía porque non lo pagaba totalmente a Diputación, agora nos vai a subvencionar unha parte, outra parte vai con cargo aos orzamentos do Concello, e así varias cousas que ainda temos pendentes de resolver, e a partir de aí pois xa nos poñeremos a traballar e a falar de números concretos. Que endeudamento ten o Concello? O Concello agora mesmo non temos débeda. A única débeda que temos é o préstamo que pedimos para comprar a finca e a casa de Parga. Unha deuda, bueno, pues que estamos asumindo, que se está pagando mensualmente, pero que decir que o Concello de Meis é un concello que está equilibrado. É dicir, temos remanente, non moito, pero algo temos. Este ano se dedicou unha parte a pagar gasto corrente, e o único que temos é o préstamo da casa de Parga, que se está pagando pues, mensualmente como corresponde. Facemos un repaso polas parroquias, pero antes, se lle parece, un pouco por centros educativos, centros culturais, sociais tamén, incluso a residencia de maiores ou centro de saúde. Non sei se xa está a licitación do novo centro de saúde ou non. Bueno, poña un minuto de resultado deste tipo de situacións. Bueno, en canto a centros sociais, bueno, pues temos en case todas as parroquias un centro social, menos, bueno, Santo Tomé, que San Vicente, que comparten o auditorio do Mosteiro, centro multiusos. Nós, desde que chegamos, construímos o centro social de San Martiño. O anterior goberno, é certo que se lle concedera unha subvención, pero quedara deserto. Nós tuvemos que rediseñar o proxecto, e hoxe en día é un dos centros sociais que máis actividade ten no Concello. Temos pendentes facer unhas obras no Centro Cultural de Paradela, que é un edificio antigo e que, bueno, pues que leva uns anos, bueno, que precisa pues, unhas reparacións en canto a tellado, en canto a exterior, que, bueno, agardemos poder facelo por neste vindeiro ano. E en canto ao tema de centros sociais ou centro de saúdes, acabamos de recuperar o consultorio médico de Paradela, que desde que a Xunta o pechou estaba, bueno, pues cerrado e se estaba deteriorando. Agora queremos destinar aí, bueno, pues un dos locales pois a unha traballadora do Concello que agora mesmo, pois como estamos a levar a cabo obras na escola infantil, como sabedes, foi a última subvención a que optamos co anterior goberno da Diputación, máis de 400.000 euros que estamos a invertir na mellora da escola infantil e tamén das escolas unitarias que están na parte baixa. A obra vai a bo ritmo. Nestes próximos días terei unha xuntanza coas familias para ir indicándolles como van. É dicir, que en canto a centros educativos, bueno, pues levamos invertido, pois, a verdade, mellorados os centros educativos. Todavía hai moito máis que mellorar, obviamente, non digo que non. E en canto a centro de saúde, bueno, pues mantiven unha conversa fai apenas unha semana co xerente da área sanitaria e me confirma o que xa sabíamos. Aínda non está licitado o proxecto. Cando nos visitou o Conselleiro de Sanidade, cando firmamos o convenio aló por o ano 2022, se nos dixo que iba a estar licitado o proxecto a finales dese ano, non estuvo. Pasou todo o 2023, non estuvo, e estamos a finales do 2024 e todavía non se licitou o proxecto. E o outro día lle dicían unha carta ao conselleiro que en campaña electoral o anterior conselleiro de Sanidade veu a Meis a facerse unha foto diante da finca que comprou este goberno do Concello de Meis e a prometer que votaran ao seu partido para que houvese centro de saúde. Agardo que non se mentira aos veciños e veciñas, pero certo é que xa tiña que estar licitado o proxecto e a día de hoxe ainda non o está. O outro día me decía o xerente da área sanitaria nesa conversación telefónica que había unha partida xerénica nos orzamentos, que non leva o nome e apelidos de Meis, eso é o que me preocupa,
no que aí estaban consignados o custe... En algúns medios saleu publicado eso, sí, en algúnas informacións. Sí, o custe do centro de saúde, pero parece un pouco difícil saber que está consignado o custe se ainda non temos un proxecto, non sabemos canto vai a costar, non? Eu, en todo caso, agardo que iso sexa verdade, se lle dixen a ele, o gallase a verdade, porque o que leva pelexado este goberno porque mes teña un novo centro de saúde e moito demais. Pero máis todavía porque teñamos médicos, que é o que máis me preocupa. A eso quería preguntar, como están os servicios médicos? Bueno, pois fai un par de semanas tivemos problemas importantes, solamente tiñamos un facultativo dos 3 que tiñamos que ter. Estos días hai días que, bueno, que temos os 3, outros días que non, que ven unhas horas un deles. Me dicía o xerente, cando falei con el por este tema, que isto era debido ao concurso de traslados, que estaba vendo certos problemas, pero, bueno, vexo tamén a través dos medios de comunicación que noutros concellos limítrofes tamén están a ter esta mesma problemática. El me decía que en poucos días iba a solventar e espero que así sexa, pero, bueno, é certo que tiñamos... Fai 2 semanas había familias que me dicían que non tiñan cita ata o día 3, o sea, ata o día de mañán, non, para unha cita médica. E as parroquias e os lugares, mantemento, melloras, camiños, como están os servicios alumeado, saneamento? Bueno, pois en estes últimos 2 anos fixemos unha inversión importante en saneamento, que é un dos servicios máis necesarios no noso concello, que afectaba pois a parte da parroquia de San Salvador de Meis e a parte da parroquia de San Vicente. Se saneou unha parte moi importante desas parroquias. Agora temos xa contratada unha obra que no lugar de Lantañón, que é parte da parroquia de Paradela, que tamén se vai a poñer saneamento e se van a mellorar as estradas na zona do Noval, na parte alta dese lugar. Estamos a traballar nun proxecto para sanear tamén parte da Armenteira, que tamén hai certa parte na zona de Balboa que todavía pois, non teñen ese servizo. E, bueno, pois estamos mellorando. Acabamos de inaugurar a semana pasada unha estrada que une Couso, parroquia da Armenteira, con Batán, Santo Tomé. Estamos a levar a cabo sobre de asfaltado na Pubuxeira, San Vicente, en San Martiño. É dicir, bueno, estamos avanzando pouco a pouco. Sei que hai moito que facer e tamén estamos a traballar xa nos proxectos do vindeiro ano que vamos a levar a cabo obras de asfalto en lugares que temos tamén comprometidos cos veciños, como San Lourenzo, tamén parte de Paradela, tamén parte de San Salvador. É dicir, estamos levando a cabo pois, pouco a pouco o que vamos prometendo aos veciños. É certo que hai vías moi deterioradas, pero é que hai que ir pois, por orden de prioridade, non? É certo que unhas están peor que outras e tratamos de atallar o que está peor. Para remate de todas esas obras e as que están en marcha e as novas hai que subir impostos? Bueno, nós subimos os impostos fai un ano, o están empezando a ver os veciños agora, subimos un pouquiño o IBI, subimos tamén un pouco o lixo, que eso foi o que están vendo os veciños agora, pois, esta segunda parte do recibo. O IBI entrará en vigor no próximo ano, e a verdade é que é unha medida, eu dixen no pleno que o subimos, que para min non era agradable, seguramente fose a máis desagradable, pero que non ten esta alcaldesa, como ningún alcalde, unha variña máxica para tocarlle así a caixa do Concello ou a conta bancaria do Concello e que se incremente. Como dicía ao principio da entrevista, se cada vez temos que asumir cousas que non nos corresponden, que son competencias impropias, como falo do servicio de axuda a domicilio, o tema da escola infantil, o lixo en Meis é un servicio que é totalmente antieconómico, que pagan os veciños, aínda coa subida, e sigue facendo un burato de máis de 100.000 euros anuales ao Concello, que para un Concello como Meis son moitísimo, pois o que temos que facer é arrimar o ombro, como en todas as familias, cando as cousas van mal, todos temos que abrocharnos un pouco o cinturón e axudar, e en este caso, pois todos os veciños temos que esforzarnos un pouquiño para que o noso Concello poida seguir avanzando. É certo que a medida pois non é grata ter que tomala como goberno. Para mí foi a máis ingrata que tiven como alcaldesa, pero aínda así, pois con todo isto que temos que asumir, pois casi non chega, non, nin para facer frente a todo o que asumimos os concellos. E outros proxectos como Minuto de Resultado, onde está o parque acuático? Bueno, como sabedes e sempre explico, o parque acuático non é un proxecto que derive ou que dependa do concello, non? O Concello fixo o que tiña que facer co parque acuático, dar a licencia, que por certo a dou este goberno, que eu presido, non o anterior, facer unha obra de unha inversión de máis de 100.000 euros, que é a obra de bombeo, non, para bombear a auga ao parque acuático e para bombear as aguas residuais, e todo o demais depende da empresa, que agora hai unha empresa nova. Os terreos non son do Concello, son dunha comunidade de montes, e o que fixo o Concello durante todos estes anos de retrasos na execución do parque acuático é estar ao carón dos veciños en todas as desfeitas que se provocaron. Cada vez que chove, pois baixa o barro, o Concello ten que ir a limpar as estradas, ten que ir limpar eiras de veciños, ten que socorrer os veciños cando hai pois esas escorrentías. E, bueno, pois as últimas novas que teño en relación ca empresa, que parece que agora paseniñamente se está cumplindo
co que se había prometido, por lo menos están co proxecto de urbanización, se lle requiriu que melloraran unha zona duns muros que habían caído e que había unha zona perigosa para un camiño por onde transita a xente todos os días, e a empresa o está executando. É certo que estas últimas semanas, cando houve algún problema de necesidade de limpeza de pistas ou de socorrer a algún veciño ou de facer algo que lle causou o barro que baixaban, a empresa respostou, e eu agardo que este parque acuático chega ao seu fin e abra as súas portas, non como les dicen, porque é un proxecto moi bo non só para Meis, que tamén, senón para toda a comarca, e non solamente por postos de traballo, senón por todo o que redunda, en canto a turismo, en canto a visitantes. Os efectos colaterales que ten, exactamente. Que non só sean negativos. E parque eólico de Monte Castrobe? Bueno, o Concello se posicionou, foi un dos concellos pioneiros que se posicionou en contra dese parque eólico xa fai máis de 2 anos. No Concello de Meis se fixeran xuntanzas con todos os concellos limítrofes, Pontevedra, Pollo, todos os que Barro, todos os que nos rodean. Fixemos alegacións todos os concellos, fixeron alegacións ás comunidades de montes. Eu tamén, como presidenta da Fundación Monte Castrobe, do campo de golf, tamén fixemos alegacións en contra. E, agora coñecemos recentemente que houve unha modificación nese proxecto, que dos 3 muiños eólicos que iban en Meis, agora quedan 2. E, o que estamos evidentemente ao lado dos veciños, seguiremos recurrindo, pero parece que é o que nos queda, non? Parece que xa está decidido, a Xunta dou visto bo a ese informe de impacto e a continuación do proxecto para adiante. Nós o que trataremos é de defender os intereses dos nosos veciños e do noso concello, porque, ese parque que se eliminou, ese eólico que se eliminou, é porque Patrimonio fixo un informe en contra, estaba ubicado cerca arredor, no carón de donde hai restos arqueolóxicos e donde o Concello de Meis e tamén os concellos da contorna temos outro tipo de ideas para esa zona, outro tipo de ideas de futuro que non pasarían por un parque eólico, pero, evidentemente o que temos é que tratar de defender o noso. Para o noso Castrobe o pulmón de Meis, ademais o pulmón de toda a comarca, non? Nos colocamos ali un banco, que é un banco de madeira que nos costou ben pouco e que é unha das zonas miradores máis visitados, non? De toda a nosa comarca, porque a verdade é que as vistas son espectaculares. O campo de golf é un dos referentes tamén turísticos en esta comarca, milleiros de persoas visitan esa zona, non? Nos meses de verán, e a verdade é que os eólicos desvirtúan, non? Esa imaxe de natureza, de tranquilidade que hai no cumio do Castrobe, pero evidentemente os concellos o que temos que fazer é seguir alegando e recurrindo e estar ao carón dos nosos veciños. Como está funcionando precisamente o campo de golf? Pois ben. Como está esa fundación e, Pois precisamente este día 5 temos un patronato, temos 2 patronatos anuais, e a verdade é que conseguimos en estos 3 últimos anos remontar moitísimo, ver unha baixada moi importante en canto a números de socios, que redundou no seu día na baixa dos salarios dos traballadores. E, a verdade teño que dicir que desde que eu son presidenta, os traballadores foron recuperando casi o 100% do seu poder adquisitivo, se lle foron reintegrando esas cantidades que se lle foron baixando, e se lle foron actualizando os seus salarios con arreglo IPC, o número de socios se incrementou, e a verdade teño que dicir que o campo de golf de Meis é un dos mellores campos de Galicia. A verdade é que a xente que o coñece dese mundo do golf, que eu non coñezo, me fala maravillas de él. Se contratou unha nova persoa como greenkeeper e como xerente, unha muller, fai pouco máis dun ano, que a verdade é que o seu traballo se está a notar agora, non? No estado do campo, e a verdade é que teño que decir que o campo pasou de ser un punto conflictivo en canto, a verdade é que había malestar dos traballadores ou en canto a instalacións, e agora que estamos, a verdade é que nun momento de tranquilidade, e acabamos pasado mañán mesmo, vou a firmar nunha notaría, se negociou cos comuneiros, cos propietarios do terreo, a renovación da concesión por 30 anos máis, e é un momento de tranquilidade, a verdade. De que xeito isto é un polo de atracción turística para Meis e para a comarca? Nos lo dicen incluso alcaldes de outros concellos, e moitísima xente que ven a veranear a concellos turísticos, como por exemplo Sanxenxo, que ven a xogar o golf, e moita xente ven a xogar o golf desde Madrid e de outras capitales todo o ano, porque lle resulta máis barato coller un avión, aloxarse nun hotel e vir a xogar a Beis, que o mellor xogar nun campo de golf de Madrid. E a verdade é que dice que o que disfrutan aquí, esa tranquilidade que teñen aquí, na nosa comarca, e aparte que en 10 minutos están no alto dun monte xogando golf, que poden estar na praia, non? A verdade é que milleiros de persoas visitan o noso concello grazas ao campo de golf, e creo que o temos que protexer e o temos que seguir mimando.
Cale, digamos, a preocupación o que está facendo ou cale a aposta do Concello de Meis polo turismo rural, principalmente, polo de golf, polo todas as potencialidades que ten, as rutas, as sendeiros, a ruta da Pedra da Auga. Que está facendo aquí? Meta todo nun paquete porque empezamos a ir mal de tempo, señora Giraldez. Sí, pois simplemente dicir que o turismo en Meis é totalmente distinto que nos demais concellos. Non somos un hotel de grandes establecementos hoteleiros, pero sí de moitas casas de turismo rural, tamén de vivendas vacacionais, e o que tratamos de ofrecer é isto que acabo de dicir, pois verde, tranquilidade, o sonido da agua, e o Concello pois, o que fai é promocionar. A nosa ruta da Pedra da Agua está máis que promocionada, é certo que forma parte da variante espiritual, pero hai moita xente que venga a facer a ruta e que venga a disfrutar un domingo simplemente do Concello de Meis. Pois, o que tratamos é de mantela a punto todo o ano. Conseguimos abrir fai apenas un par de meses o bar e o establecemento hosteleiro que hai na ruta da Pedra da Agua, que xa está funcionando, e nos comenta a concesionaria que lle está indo realmente ben, solamente dice que solamente cos peregrinos que pasan aquí por aquí a diario vivimos, e o resto das rutas o que tratamos é de mantelas, algunhas precisan, estamos pouco a pouco levando a cabo mantemento de pontes, de balaustradas, e tratamos, bueno, pues de mantelas en bo estado, porque a verdade é que as rutas, sempre falamos de crear rutas, pero o importante non só crealas, senón é que mantelas en bo estado, e para un concello pequeno pues, é un custe importante. Claro, e as feiras aportan valor a isto, as feiras, a Festa dos Callos, a Festa do Viño, os, bueno, feira, meus viños, o, incluso a Feira do Cabalo, ou as outras feiras que se fan ao longo do ano. Claro que sí, pois Meis bueno, pois é un concello que, bueno, pois que agora mesmo temos estabilizadas, bueno, a Festa dos Callos este ano e os anteriores foi totalmente un éxito, é un dos referentes na axenda festiva no verán, igual que a feira do 15 de agosto, a feira do Cabalo, que despois de uns anos de, bueno, que durante a pandemia pois simplemente foi feira, pois agora xa temos unha feira moito máis grande con actividades que vamos complementando durante un día, bueno, pois completo da mañán á noite, e a verdade é que a xente do mundo do cabalo tamén xa é unha cita, non obrigada, pois que nos ven a visitar, e Meus Viños, que este ano pois bueno, pois que xa foi a súa quinta edición e realmente tamén xa se consolidou. É unha das feiras tamén, bueno, que é totalmente distinta a todas as demás festas que temos na nosa comarca, con un formato pequeno pero con moito encanto, e a verdade é que, bueno, pues que os veciños e veciñas do noso concello pues dicen que, bueno, que temos que seguir traballando e mimándoa porque é uns dos referentes xa, igual que outro tipo de festividades. O concello colabora coas comunidades, non solamente con eso, senón coas comisións de festas e con todas as parroquias, cunhas subvencións de concurrencia competitiva a que se presentan todas as asociacións, e a verdade, e sobre todo, pois, comisións de festas, non? Temos unha parte que comisións de festas, outras asociacións culturales e outras deportivas, e o que tratamos é que todas elas botarlles unha man, porque, bueno, non solamente son as festas que organiza o Concello, que tamén, senón as que hai por todas as parroquias, que, bueno, que nos dan moita actividade cultural. E como se fai o Nadal? Como se presenta o Nadal con todos estes factores que acaba de describir e que xa estamos, bueno, xa hai luces encendidas, non? Non, as luces nosas encendemos este pero sábado. Si en Vigo xa empezou hai un mes o Nadal. Pero un mes somos distintos hasta para eso. Encendemos o día 6 e comenzamos as actividades de Nadal, pois vamos a presentar a campaña de Nadal, deste Nadal Premiate en Meis, coa que tratamos tamén de botarlle unha man ao comercio, e tamén comenzamos o día 22 pois coa Feira de Galo de Corral, que tamén é un dos referentes no noso concello, e ese día pois, vai a ir complementada con unha actividade para nenos e nenas que nos vai a visitar Papá Noel, é o día 22 de decembro, o día da lotería, e ese día Papá Noel vai a visitar Meis, e logo vamos a ter pois, actividades culturais, temos os concursos que temos todos os anos bueno, pois, de diseño de fachadas, de establecementos comerciais, tamén de vivendas privadas, de postais de Nadal. E, bueno, pois a verdade é que rematamos coa cabalgata de Reis, que este ano tamén vai a ser distinta, porque o día 5 é domingo, e a cabalgata que pola mañán vai a percorrer todas as parroquias do concello, e logo teremos ao mediodía a recepción na Praza de España habitual xa, na que todos os nenos que nos visiten van a ter un agasallo. Como definiría a situación da Mancomunidade despois da moción de censura que era vostede a que presidía antes, e como están as relacións ahora mesmo das forzas políticas con respecto ao Partido Popular que goberna? Bueno, pois teño... Como moito un minutiño. Sí, nada, pois é unha mágoa, porque o que fixo aquela moción de censura é romper esa situación de consenso que había na Mancomunidade, non se volveu a repetir unha foto na que todos os alcaldes con independencia do color político estábamos xuntos velando polo que nos queríamos, non? Que o traballo que fai a Mancomunidade. As cousas cambiaron bastante, agora pois, a veces nos enteramos pola prensa que nos visita unha delegación e nos avisa aos alcaldes, que somos os que representamos a Mancomunidade, pero sí que se leva esa delegación a outras institucións. E o que estamos a ver é que a política está máis que nunca dentro da Mancomunidade, pero que se olvida a presidencia é que 5
dos 9 concellos os presiden alcaldes do outro color, que son os alcaldes do Partido Socialista. E a verdade é que é unha mágoa porque esa imaxe de unidade, que redundaba tamén en beneficio da comarca, pois se rompeu con aquela moción de censura e non se arreglou con todos os pasos, creo que erróneos, que foi dando a presidencia posteriormente, como o nomeamento da Delegación de Turismo ou da Vicepresidencia, que en todo caso foi un guardado para rachar todavía máis o que se racharan ca moción de censura. E a calidade dos servicios que prestaban en comunidade se ven afectados por esta situación política? A ver, a Mancomunidade ten uns traballadores que eu sempre digo excepcionais, que fixeron sempre un traballo excepcional con lealtade a quen está gobernando, que o que teñan que facer e o que eu nunca poñería nun aprieto para que non o fixeran, igual outros non poden dicir o mesmo, e a verdade é que os servicios, evidentemente, os seus problemas como hubo sempre, pero se siguen prestando con normalidade. Señora Giraldez, en un minutiño, que quere remarcar ou que quere aportar do que eu non lle preguntín? Bueno, simplemente, pois xa que teño esta posibilidade de estar aquí, pois desexarlle aos meus veciños e veciñas, bueno, da toda a comarca, pero fundamentalmente os de Beis, unhas felices festas, e que, bueno, que o goberno do Concello de Meis vamos a seguir traballando, pois con humildade, como fixemos hasta ahora, pero con toda a ilusión e con toda a forza para ir conquerindo todos aqueles retos, non, que queremos e a onde queremos levar a Meis, e eu estou convencida que con traballo e con esforzo todo se vai a conseguir. Marta Giraldez, alcaldesa do Concello de Meis, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Bo Nadal e hasta unha viñeira ocasión. Moitas gracias, boa noite. Igualmente, hasta a próxima. A todos vostedes os emplazamos hasta a semana que ven. Isto foi todo o que nos deu esta edición de Falemos, que será máis e mellor, se é posible, a semana que ven, así que non o perdan. Gracias por estar aí, saúdos.